Beber 2 litros de auga ao día. Cociñar unha receita nova cada semana. Aprender idiomas. Consumir cinco pezas de froita ao día. Ensinarlle algo novo ao meu fillo todos os días. Gústame ir ao súper. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Bueno, parece que nos está dando una tregua este tren de borrascas que nos lleva azotando, yo qué sé, ya he perdido la cuenta. Van 13 o 15, yo qué sé, no sé cuántas semanas llevamos ya con lluvia. ¿Dónde estamos? Pues en Viana do Bolo, esta es la Plaza Mayor de Viana do Bolo. ¿Y por qué hemos venido aquí? Pues porque el próximo domingo, domingo de Entroido, se celebra nada menos que la Festa de Androlla, que es, yo creo que una de las fiestas gastronómicas más importantes de la montaña orensana y me atrevería a decir que de Galicia. Es una fiesta ya con mucho recorrido, más de medio siglo. Vamos a hablar con el alcalde de Viana, con Germán García Ávila, que nos va a contar un poco, pues, la historia de la fiesta y, bueno, y hablaremos un poco de este municipio y cuáles son sus atractivos, ¿no? ¿Por qué podemos venir aquí, pues, el próximo domingo o cualquier otro domingo? De eso nos hablará también Germán. Y nosotros, después de esa entrevista, haremos un recorrido para conocer con más detalle algunos de los puntos que son de más interés turístico de esta magnífica tierra. Con eso y otros ingredientes les hemos preparado este programa de hoy. Bienvenidos a Cousas de Comer. En esta viaxe que facemos polas cousas de comer e de beber por Galicia, pois hoxe paramos en Viana do Bolo porque, bueno, o vindeiro domingo, domingo de Entroido, é a festa da Androlla e estamos aquí co alcalde de Viana, con Germán García Ávila. Germán, bueno, esta é unha das festas xa máis veteranas da gastronomía da provincia de Ourense e de Galicia. Sí, eu creo que sí. Eu creo que debemos estar detrás da del do Dalín, que creo que son a 58 festa da Androlla, o sea, perdón, a festa é o número 58, e nos estamos na 54, celebramos este ano. Por tanto, eu creo que sí, que somos as dúas máis antigas. Primeiro o Lalín e logo nós. Está moi ben, está moi ben. Bueno, a festa, como naceu? Ti sabes? Home, a festa naceu, pois eso, como nacen moitas cousas espontáneas, un grupo de amigos, bueno, e que había sempre o produto típico da Androlla, non? A Androlla é a costela do porco, adobada, metida en tripa gorda, e, bueno, pois aquí era o que se facía en todas as familias. Entón había un grupo de xente de Viana que empezaron, pois, a dicir: "Va, vamos a facer unha festa, unha comida", non? E fixeron unha comida dunhos poucos amigos. Eso foi medrando, o ano seguinte xa non eran oito amigos, xa eran 12, eran 20, eran 30 e así sucesivamente, hasta que a cousa xa se expandiu, entón abriuse públicamente xa, non? Entón empezou xa a incrementar, e estamos chegando ahora xa a un punto álgido en que aquí veñen, damos unhas comidas en rededor de 2.700, 2.800 persoas, non? É a comida, a cita gastronómica máis multitudinaria de todas as que Hombre, se desenvolven, polo menos no inverno. Non me atrevo a decir porque descoñezo o número que se fai, pero o que coñezo por aquí, por la contorna, evidentemente, non? Se aquí a contorna ven lanzando sobre 1100, 1200, e nos damos xantar a 2700 persoas como mínimo. Logo pode ser máis ou menos en función da que a climatoloxía favoreza que a xente nos visite ou non. E logo depois podemos presumir de que é unha da cesta que non, pa mí non ten parangón, é dicir, o menú que ten é algo, pois eso. Como é o menú para Pois o menú que necesita é ir acompañado con un protector estomacal, eso Ah, sí? seguro. Sí, seguro. Porque é Pois mira, abundante. Sí, moi abundante, moi variado. Bueno, pois mira, comenza con un consomé, non? Consomé de cocido que está exquisito, para quentar o corpo e para abrir boca. E logo empezar, pois, sirven a nosa raíña da festa, que é a androlla. Pero a androlla, independientemente de que é o produto estrela, pois vai acompañando con outras viandas, non? Claro, nunca vai sola. Claro, e esta vianda, pois leva chourizo, tamén de aquí, pois leva grelo, leva pataca, leva lacón, o sea que casi un mini cocido. Bueno, un cocido de Viana. Concepto. E logo, pois se a xente ainda quedou con gañas, pois pasamos al cordeiro. O sea, tamén se sirve cordeiro. E dito todo isto, pasamos ás lapeiradas, pasamos ao postre. E no postre servimos a bica, bica feita en Viana, Aquí a bica era unha bica exquisita que Teño non que ten, dicir que sí. non ten nada que envidiar a que se promeven de que pois, de Castro Calderas, de Trives, etc. Nada que envidiar. Eso dou fe, dou fe. Quizá non está tan promocionada, pero é unha Mellor. bica excelente. Porque así sempre hai. Non, é verdade. Eu sempre a promociono porque considero que é unha das máis ricas que hai, Das non? máis ricas. Pois moitas gracias porque é certo. E logo a continuación pois sírvense os licores, non típicos, de licor café, pois, ervas e por se acaso queimada tamén. Ah. É dicir, encima metemos ya queimada tamén. Co café, queimada tamén. O sea que é completísimo, completísimo, completísimo. Xermán, a xente aínda hai tempo para coller algunha entrada, a xente que Ui, no. Se está. Este ano foi algo que se desbordou. Outros anos empezou, pois eso, que se tardaban 5 ou 6 días en vender, o ano pasado creo que foron 2 días, pero este ano comenzamos ás 8:30 da mañán e ás 11:30 estaban esgotadas por completo as entradas. Esgotadas por completo. Suscitou moito problema porque había muitísima xente que quería mercala, xente de fora incluso, e claro, a dificultad é esa. Teríamos que ampliar o foro pois, a 5 ou 6 mil persoas e probablemente se hubiera vendido igual. Ten muitísima demanda. É unha festa moi consolidada e con este menú non me extraña. Unha cousa, aquí tedes, ademais, a materia prima fabricas. A materia prima é toda autóctona. O cordeiro todo é de aquí. Todo, sí, todo é de aquí. sí. E tendes, ademais, unha industria, un fumeiro que elabora. Correcto, temos aquí unha empresa que é García Marcos, que é a empresa que explota a nivel de fabricación de produtos de porco, non? A parte de todos os produtos do porco, pois elaboran os embutidos. Os embutidos. Eu acórdome que elaboraban androlla, botelo, de todo. Androlla, chorizo e que a festa do botelo, que se fai no Barco de Valdeorras, o produto fabrícase en Viana do Bolo. Está ben compartir, non? E exportar produtos. É verdade. E logo a festa do botelo, que está moi consolidada, por certo, e expándese moi ben, non? Porque faise tamén depois en Coruña. En Coruña este ano. E en Vigo, pois ese botelo sempre se fabrica aquí por García Marcos en Viana e véndese por aí. O sea que o produto de aquí todo. Para quen quede coas ganas de comer a androlla e diga: "Bueno, non podo ir ese día, pero podo volver outro día". Por exemplo, nos restaurantes e casas de comidas de aquí sirven androlla outros Habitualmente, días? Non. Ou por encarga ou así? Sí, por encarga, sí, eu creo que sí, por encarga, tú encargas e que vedes a a comer un androlla, un cocido con chourizo e tal, e sí que cho fan. Pero sin habitualmente nos menú non suele estar. Non, porque, bueno, é que é un produto complicado, sí. É un produto xa caro, entón, claro, encarecería moito o que é o precio dun menú diario. Non? Claro, non, pero unha comida así por encarga e tal. Sí, por encarga, sí, claro. Aquí fabrícase simplemente mercala e preparala. E se non tamén poden vir aquí e mercala. Tamén, incluso poden pedila, que lla suministran as súas casas. Ah, sí? Sí, encárgase, envíanlle por correo express e ao día seguinte ten na súa casa. Non O sea que podemos ter os sabores de Viana incluso na casa, non? Exactamente, pode ser. Por certo, tamén fan o mismo os das bicas ou non? O mismo, sí, que as bicas tamén se solicitan e tamén as mandan, sí. Ah. Hoxe en día temos todos os courier, non? Que se dice, é dicir, o servicio rápido express, en 24 horas tes o produto en cualquier sitio. Salvo que se extravíe, que pode pasar. Ese é o risco que hai que correr, pero non suele ser habitual eso. A verdade é que Viana está nunha contorna preciosa, non? E tendes moitos recursos turísticos. Sí, Viana é unha beleza. Só tes que entrar en Viana e ver a postal. Temos unha postal, temos un pobo, pois eso, que ten a sorte de disfrutar dunha xeografía, dunha ubicación especial. Xa o era no seu época, cando era río, que tamén era preciosa, pero ahora Encoro tamén lle dá, dentro do problema do Encoro, pero tamén lle dá o seu aire de Sí, parece un lago aí Unha metido. península, unha península. Sí. Temos aquí a Torre do Castelo. Así que decían que, contaban que incluso por aquí anduvera batallando o Cid. Bueno, sí, eso pode decirlo, pero Cid non sabemos se existiu. Eso tamén é certo. Outra lenda máis. Pero bueno, unha lenda que está ben, porque dá curiosidade o asunto. E logo tendes moito entorno natural, bueno, desde as minas romanas, está despois o Foso do Lobo, hai O Foso do Lobo, a Ruta do Pai Eterno, hai moitísimas rutas turísticas. Quizá non están o suficientemente promocionadas, é dicir, aí sí que é unha eiva que temos que correxir, temos que telas máis limpias, máis senalizadas e máis expandidas en redes para que se coñezan, porque son rutas auténticas preciosidades. Hai algunhas que ainda non están publicitadas que estamos pensando en facelas e esas son espectaculares. Incluso vai por unha ruta de povos que estuveron ahora en baixo, están soterrados baixo as augas, non? Sí. Dos outros povos que están baixo as augas, e hai unha ruta que percorre eso, unha preciosidade. Temos que darlle un pulo a todo eso, pero sí que merece a pena. E logo temos un clima que o favorece, porque no verán aquí é bastante suave, non? Por tanto, non pasas excesivos calores. E temos aquí unha beleza tamén que é a piscina co seu entorno natural, que son instalacións, vamos, que é unha envexa. Aquí tamén tendes, aparte, bueno, hai restaurantes e tal, e aloxamentos, hai aloxamentos. Sí, temos aloxamentos, sí, temos aquí dos ou tres hoteles, temos Casa de Turismo Rural aquí en Mourisca, un pobo que está aquí a 2 minutos de Viana, o Trancallo. Temos outra en Santa Mariña da Ponte tamén, temos outra, e logo aquí en Viana temos tamén outra casa de turismo rural. O sea, que a xente pode vir, E temos pasar un aquí hotel, sí, a fin de semana perfectamente. Tranquilamente. Perfectamente. Moita xente que ven aquí, pin os fines de semana, pernota aquí e dedícase a facer rutas, sí. Claro. Bueno, pois vamos a animar a nosos espectadores que o fagan. Ademais, vamos a ofrecer unha pequena reportaxe pois amosando Esas belezas que ten Viana. Esas belezas que ten Viana. Pois agradecese moitísimo porque todo o que sea axudarnos a que Viana este no candeleiro, pois estupendo. Pois moitísimas gracias. Pois gracias a vos e cando queirades vades estar aquí ben recibidos, todo o mundo que venía. A viaxe de Ourense a Viana do Bolo leva hora e media, máis ou menos. É o segundo concello máis grande da provincia en extensión e os seus case 2.800 habitantes de hoxe en día están espallados por máis de 50 núcleos de poboación. O máis importante, naturalmente, é a capitalidade municipal. O primeiro que chama a atención é o seu perfil de vila medieval. Situada nun outeiro, as casas xúntanse na contorna da torre da homenaxe, do que fora o seu castelo, e que segue a ser o gran emblema da vila. A torre é o que nos queda, como dicíamos, dese antigo castelo levantado a partires do século IX para defender a vila das invasións árabes. Estreitas rúas conforman ao redor da torre o seu casco histórico. Hai un importante traballo de recuperación e rehabilitación en marcha, con cartéis que nos contan a historia dos vellos inmobles. A Praza Maior conserva ese aspecto de vila señorial, que foi e que segue a ser, porque Viana do Bolo mantén a súa condición da raíña da montaña ourensá. Os ríos Vivei e Camba conflúen preto da vila, creando un espazo singular. O encoro do Ebao, que ten a súa presa augas abaixo, entre o Bolo e Manzaneda, ensancha o Vivei como se fora máis que un río, unha ría galega do interior. Existen espazos de grande interese natural e paisaxístico, e o Concello ten editados folletos que poden orientar o visitante nas súas excursións. Un dos máis salientables é o Foso do Lobo, de Entre Cabezas. Atópase nunha das áreas máis altas do Concello, no seu extremo occidental. Hai un sendeiro perfectamente sinalizado que nos leva xusto hasta esta construcción ancestral que servía para que os veciños acosaran o lobo até rendelo no foso circular e así evitar que atacase o seu gando. Leva aí 1000 anos ou tal vez máis, e agora foi restaurado e uns paneis explican como era o seu uso e o seu carácter singular, pois estamos ante un tipo de foso de lobo dos que apenas quedan tres en pé en todo o mundo, e este é un deles. Se o foso levounos 1000 anos atrás no tempo, o encontro en Calesiños coa paisaxe desada tras a explotación aurífera, que os romanos fixeron da mina das Borreas permítenos chegar a un tempo aínda máis remoto, de hai 2000 anos. Son as médulas de Viana do Bolo. Viana dispón de hotel, pensións, casas de turismo rural para facer unha estancia coa que disfrutar ao longo dunha fin de semana ou tempos máis longos para percorrer o seu extenso territorio e o da súa contorna. A festa da Androlla é o acontecemento gastronómico máis importante do ano nesta vila e na súa contorna, e non é casualidade, posto que Androlla forma parte da súa identidade como de toda a montaña da Galicia interior. Androlla elabórase con costela de cerdo adobada, troceada e embutida en tripa de vaca. A tripa límpase e prepárase con moito cuidado para logo enchela coa costela. Cada peza pesa alrededor de medio quilo ou un pouco máis. Logo colócase en perchas para desenvolver a súa curación, tanto en fumeiro, co fume de leña de carballo, como logo nas cámaras de secado con temperatura e humidade controladas. 15 días despois, xa está lista para o seu consumo. O segundo elemento destacado da gastronomía de Viana é a vaca, de raza vianesa, que é unha das cinco autóctonas galegas, todas elas orixinarias de distintos territorios da provincia de Ourense. As vacas vianesas destacan pola súa rusticidade, moi ben adaptadas ao medio montañoso no que encaixan perfectamente, xa que o tempo que se alimentan da materia vegetal, desenvolven unha labor de prevención dos incendios e abonan a terra enriquecendo un solo que facilitará logo o crecemento das árbores no bosque. A súa carne é moi apreciada polas súas cualidades gastronómicas. A triloxía gastronómica péchase coa bica, que é un doce de montaña e Viana non é unha excepción, pois conta cun obradoiro no que se elabora a bica manteigada. Trátase do Forno de Larouco, que ten o seu despacho na Praza Maior da vila. Bueno, pues en este viaje que hacemos por la gastronomía viguesa, hoy recalamos en Doctor Cadaval, en la taberna Arrabuda. Estamos con Miguel Rueda, que es el propietario. Miguel, bueno, casi la primera pregunta es porque el nombre, que es un nombre curioso. Pues a ver, como te contaba un poquito, nosotros abrimos, bueno, eso, tanto yo como mi mujer, y abrimos con la madre de mi mujer, con mi suegra. Y buscando el nombre, teníamos otro local antes, buscando el nombre, su madre le gustaban muy poquito los nombres con R, porque le recordaban a su abuela, Ramona, sí, que decía que era muy rabuda. Y por ahí, pues al final le tocó, que no quiere caldo siete tazas, y le tocó. Y luego recibíamos un montón de mujeres que decían, a mí de pequeña me llamaban la rabuda, a mí de pequeña mis padres me decían, ¿qué rabuda eres? Era una expresión muy de aquí, eres un rabudo. Yo es que lo recuerdo de toda la vida eso, y entonces por eso también me llamó la atención, Miguel. Empezasteis hace 3 años, ¿no? Al terminar la pandemia. Al terminar la pandemia, ya sin mascarilla, algo teníamos que hacer y llevábamos un año dándole vueltas que íbamos a montar. Y llegamos a plantearnos montar un local de ramen y todo. Sí. Y porque veíamos que en Vigo en ese momento no había ninguno, nos parecía buena idea y nos paraba la gente por la calle y nos decía, ¿cuándo volvéis con la tortilla? ¿Cuándo volvéis con los calamares? Sí. Entonces recondujimos y dijimos, nada, hay que volver a lo que éramos, a lo que nos hizo que la gente llenase el bar. Y entonces, pues la comida es una comida tradicional, sí, tortilla, calamares, pulpo, sí, comida sí, de la tierra. He visto por ahí a uno de tus cocineros haciendo una empanada de zamburiñas mientras te esperábamos, o sea que sí que vais a lo clásico, a lo taberna gallega, ¿no? Están por ahí los mejillones. Sí, ya también. Los veo también, sí. Luego tenemos inspiraciones en tabernas de toda la geografía, porque nos gusta viajar al País Vasco, nos gusta ir a Madrid, nos gusta ir a Andalucía. Entonces, pues nada, tenemos unas gilditas, tenemos unos soldaditos en Bahía, como en Madrid. Ah, qué ricos. Sí. Así varias cosas de toda la geografía española. Bien. Así, para quien venga por primera vez, ¿qué le propones? ¿Qué le propongo? Yo siempre lo digo, lo que más vendo es tortilla, calamares, ensaladilla. ¿Qué pasa? Si te apetece jugar y te apetece probar, unas navajitas con una salsa de kimchi que gratinamos, que son totalmente distintas a lo que vas a encontrar. Los mejillones no pueden faltar, los escabeches en general. Hacemos un escabeche de presa que es muy llamativo. De hecho, Bueno, nos dieron un solete de Repsol y Rafa Centeno menciona ese plato en la elección. Y nos gusta, para mí es de los platos que más me gusta de carta. Y hay platitos un poquito más curiosos. Por Pero, pues eso, las navajas, el escabeche de presa. O sea que tenéis, por un lado, la las parte volandeiras, que las clásica. Hacemos con mantequilla tostada y con cecina. Qué buena idea. Tenemos esa inspiración más clásica, esa comida tradicional, pero bueno, hay platitos que sí tienen un guiñito y un llevarlo un poquito más, emplatarlo un poquito más vistoso. ¿Hacéis cocina de temporada o tenéis? Variamos la carta, pero no podríamos decir que hagamos cocina de temporada. Lo que tenemos en temporada es el cocido. En temporada de cocido, los domingos hacemos siempre cocido. Pero variamos, pues sí. Cuando hay tomates, pues siempre solemos meter una ensaladita de tomates un poquito más fresca. O sea, seguís el ciclo de la gastronomía, el ciclo natural, Pero sin ¿no? cambiar la carta radicalmente, porque es imposible. Si no, os matan, ¿no? Si les quitáis la tortilla y la Tortilla, calamares, al final siempre están y hay gente que viene a por eso. Y bueno. Pero te vas dando cuenta de que cambias platos y la gente prueba platos nuevos. O sea que hay que forzarlos un poquito a veces también. Sí. ¿Hay alguno así que tengas en mente que te gustaría? No, porque esa parte la lleva mi mujer. Esa parte, la cabeza pensante es mi mujer, que es la que cocina y es la que... Yo suelo estar generalmente en la sala. Y es la que diseña platos y ¿Abrís a mediodía, a partir de la 1? A partir de la 1 hasta después de la hora de comer. Cerramos 4:30, 5 más o menos, depende cómo sea el servicio. Y luego... Es 4:30, me dicen por allí, que si no la gente se alarga. Y luego a las 7 volvemos a abrir hasta el cierre. Fin de semana un poquito, alargamos un poquito más y duramos hasta la 1, pero entre semana 12, 12:30 estamos fuera. Y luego cerráis. Y cerramos lunes y martes. Sí. Hacéis un En descanso verano de variamos, porque si no, no vemos a los sobrinos, y cerramos domingo y lunes. Y en invierno cerramos domingo por la tarde después del cocido, lunes, martes. Y se cierra el bar, descansa todo el equipo, que al final somos una tropa y... Eso está bien, ¿no? Porque Y nos permite... vamos. Ha cambiado mucho. Desconectas. Sí. Después de la pandemia cambió mucho la cosa, ¿no? Porque antes era mucho más esclava la hostelería. Nosotros siempre lo planteamos así, de esa manera. Nosotros el anterior local que teníamos también cerrábamos 2 días y lo hablábamos y decíamos, es que si no, estamos 24 horas, 7 días a la semana. Y no podíamos. La suerte que tenemos es que el cliente entra, entonces se puede permitir uno cerrar y descansar. Claro, porque... Pero luego por ellos, es que si no es imposible cumplir 40 horas. Es que es imposible. No, bueno, y hay que vivir. Y hay que vivir, exacto. Y bueno, igual algún día seremos padres o algo, que también tenemos ganas, pero no, es que si no, no puede ser de otra manera. Y yo estoy convencido de que la hostelería cada día tiene que tirar más hacia una calidad de vida y respetar unas condiciones, es que si no... Miguel, ¿por qué te metiste en este berenjenal de montar abrir un local? Mira, yo era muy mal estudiante. Yo estudié 7 años filosofía. Ah, bueno. Mi mujer no acabó la carrera de políticas, le queda, pero ella hizo casi todo, le queda el proyecto de fin de grado. Pero nuestra vida al final nos hizo trabajar de camareros de jovencito para ganar un dinerito y tal, no sé qué, y le cogimos el gusto a la hostelería. Yo llegué un momento que dejé la carrera y me metí a hacer un ciclo, ese sí que lo hice en el tiempo. Luego me busqué unas prácticas y me fui a Madrid con David Muñoz, trabajé allí con él. Su madre tenía un negocio de hostelería y estuvo toda la vida trabajando desde pequeña con la madre. Entonces, todo nos dirigía hacia eso. Y el primero, que éramos empleados de la madre, pero lo abríamos y dábamos ideas y todo el rollo los tres. Yo llevaba 5 meses con mi mujer como novios, 5 meses, que es un riesgo. Pero venga, para adelante, lo que no te mata te hace más fuerte y ahí nos animamos. Y eso tuvimos muy mala suerte porque lo cerramos porque el edificio se caía. El edificio, salimos un día a dar un paseo de estos de pandemia de 100 metros y un precinto del ayuntamiento, número de expediente, bla, bla, bla. Y entonces, claro, allí no podíamos estar, teníamos 5 plantas en ruinas encima de nosotros y tuvimos que cerrar ese local. Y claro, ya la pandemia no te planteas abrir nada. Y os vinisteis para aquí, que además Esto fue una tienda vaquera. Vaquera, sí. Yo iba al colegio y pasaba por esta calle cuando había un tormecano con la puerta, las puertas batientes. Era Es verdad, sí. La gente nos dice, la primera tienda vaquera de Vigo, en aquella época. Es verdad, es verdad. Y yo era, pues, un niño que iba al colegio con mis hermanos, con mi madre, que nos llevaba en coche. Y bueno, hace 30 años más o menos, hace 30, 30 y algo, por ahí. Bueno, pues ahora esto pasó de ser una tienda vaquera a ser una taberna, pero gallega, con todos los ingredientes de la cocina gallega y alguna. Y algún twist. Exacto. Oye, muchísimas gracias y Nada, muchísima gracias suerte. A vosotros. Bueno, pues así hemos llegado al final de nuestro programa por hoy. Yo me despido de ustedes y me marcho de aquí, de Viana do Bolo, no sin llevarme los souvenirs gastronómicos que hay que llevarse cuando uno viene aquí. En primer lugar, la bica mantecada de este horno que hay en la Plaza Mayor, riquísima. Yo se la recomiendo y la he pagado, ¿eh? No vayan a creer que estoy haciendo publicidad. Y la segunda, pues las androllas. Tenemos aquí también un fumeiro que elabora muy buenas androllas. Con esos ingredientes, pues se pueden hacer comidas muy apetecibles. Nos vemos la semana que viene. Volveremos, como siempre, con más cosas de comer y alguna que otra de beber. ¡Hasta luego! Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir á xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a quen o necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti.